Las almas del pueblo negro de Webb Dubois. Escollemos este libro, un clásico da literatura estadounidense, publicado en 1903, diante dun relato da situación dos afroamericanos en Estados Unidos. Que ten de particular este libro, Noel? Bueno, este libro acaba de publicarse en traducción español en Capitán Swing. Realmente enche un baleiro que aínda existe, coido eu, en traduccións da produción intelectual ah, um, a produción intelectual de carácter tanto filosófico, político, artístico e literario dos afroamericanos, digamos, nas literaturas peninsulares. É dicir, esta é unha cultura que non se coñece tanto como se debería. E eu, por iso, coido que esta labor de Capitán Swing de editar esta traducción é unha labor fantástica. W. Du Bois é un dos intelectuais, xornalista académico máis importantes da historia de Estados Unidos. Foi o primeiro home afroamericano que conseguiu un doutoramento, neste caso na Universidade de Harvard, e el formouse tanto en Estados Unidos como en Alemania. E de feito está como profundamente influído polo idealismo filosófico, de xeito que el publica esta colección porque este libro en realidade é un libro que está escrito como unha colección de artigos en reflexións de diferentes tipos sobre a situación dos afroamericanos en Estados Unidos no que se publicou, que é un momento no que os afroamericanos no que se aboliu a esclavitude, pero na que os afroamericanos aínda tampouco a teñen hoxe, pero entón aínda moito peor, non teñen igualdade. En todo o sur imperan unhas leis do que se chama Jim Crow, que son unhas leis que implementan unha serie de segregación social que en realidade digamos o seu paralelo histórico máis claro é o paralelo histórico das leis raciais que van a implantar os nazis e os fascistas italianos contra os xudeus. De feito, é famoso que Hitler estaba moi impresionado con estas leis de Jim Crow que se aplicaban no sur de Estados Unidos, e W. Du Bois está intentando, a través destes artigos, reflexionar sobre a tradición cultural propia afroamericana, sobre cales eran os medios a través dos cales os afroamericanos podían atinxir un maior grado de liberdade e de igualdade política, e cal era o tipo de cultura específica do pobo afroamericano. Alguén dixo que a aportación de Du Bois á tradición literaria negra é o concepto da dualidade do afroamericano. Que significa isto? Significa, a ver, Du Bois, como Du Bois foi unha cousa que hai que ter moi clara deste personaxe, que foi alguén que viviu durante moitísimos anos. Du Bois viviu casi 100 anos. De feito, el nin sequera morreu en Estados Unidos, morreu en Ghana, en África. E a súa evolución intelectual foi moi dilatada. El morreu sendo un marxista, un socialista, cunhas ideas redistributivas moito máis radicais das que tiña cando escribiu este libro. E cando escribiu este libro, realmente o que lle interesaba era esta cuestión
Él enfoca este libro a través da cuestión da... um, él enfoca este libro a través da... a través da... a través da digamos, a través desta dualidade entre a alma e o povo, a través desta idea de que existe unha comunidade imaginaria colectiva que a través da súa produción cultural, a través das súas tradicións, a través da súa cultura material, se imagina identitariamente e é esta alma que é necesario acceder. E esta alma son cousas dende os cantos espirituais, ata a poesía, ata os relatos populares, ata o tipo de tradicións específicas que el ve dentro deste pobo afroamericano que se identifica como tal. E esa idea da doble conciencia ten que ver con que non pode ten que ver con que de algún xeito este pobo ten que imaginarse a sí mesmo nunha especie de espacio permanentemente negociado entre ser parte dunha comunidade política máis ampla, que é a comunidade dos Estados Unidos de América, e a idea de que en realidade as estructuras políticas de opresión que existen nese momento non permiten ao pobo afroamericano pertencer de xeito pleno a esa comunidade política. É unha especie de estar e non estar á vez. E ela esa especie de condición, esa especie de condición é como él fala desa especie de doble conciencia, da necesidade de pensarse a sí mesmo, e sobre todo por parte digamos, das clases burguesas máis ilustradas como él, dentro dese pensarse como esa doble conciencia. Perdona, Quique. Nada. E como se desenvolve o relato? Exactamente de que aspectos fala cando aborda a discriminación dos negros? Fala de moitas, é dicir, fala de en cada momento, en cada un destes artigos vai falando de varias cousas. Vai falando do legado da esclavitude, vai falando do que significa ser unha minoría sociolóxica nun país no que a imaxe que che devolve a cultura mayoritaria dese país é a imaxe e diso ten que ver coa propia digamos, con esta idea, con esta construcción da doble conciencia, a idea de que é sempre digamos que a imaxe primordial que un país ten de ti non é a imaxe que ti produces de ti mesmo, senón a imaxe que outros producen de ti mesmo. Neste sentido que a cultura blanca, protestante, anglosaxona produce dos negros, digamos. Fala da importancia fala da importancia da guerra civil e do proceso de liberación dos esclavos, dialoga cunha figura super importante do movimento afroamericano que é Booker T. Washington, que falaba da necesidade por parte dos afroamericanos de acceder á educación e de ascender socialmente para mellorar a súa situación, e el intenta negociar a súa posición como, por unha banda, como persoa ilustrada, pero por outra como persoa que entende perfectamente que existe un sistema que impide a meirande parte dos afroamericanos acceder a eses medios de educación. Fala da importancia das prácticas religiosas e da Igrexa evangélica e do discurso profético da Igrexa evangélica como maneira de organización por parte como espacio de organización
dentro da comunidade afroamericana, e incluso hai momentos a min que me gusta moito deste libro cando volvín a él antes de falar contigo, momentos moi conmovedores nos que fala, por exemplo, da morte prematura do seu primeiro fillo, momentos nos que fala da súa experiencia na cidade de Atlanta, que pasou de ser unha cidade esclavista, a cidade na que el vive, a unha cidade na que existe unha comeza a consolidarse unha clase media de predicadores, médicos e abogados negros, fala da súa experiencia en Alemanha digamos da diferencia das categorías raciais en Europa e en Estados Unidos. Entón, a través disto, el vai creando, a través destas diferentes reflexións, el vai creando un caleidoscopio de experiencias para mapear esta especie de alma do pobo afroamericano que está intentando expresarse a través da cultura popular e a través das producións intelectuais de xente como W. Du Bois. Las almas del pueblo negro de W. Du Bois, o libro escollido hoxe polo profesor da Universidade de Chicago, Noel Blanco. Moitas grazas, Noel. Gracias a ti, Quique.